Estamos no Caserío da Castiñeira, unha casa de turismo rural cunha oferta ben particular e saudable. Por unha banda, con Carmen poderemos descubrir a cociña vegana e como preparala. E por outra, con Manuel, disfrutaremos de algunhas rutas de sendeirismo na contorna de Monte de Ramo. Contadme un pouquiño, como empezachedes con este proxecto? Bueno, nós estábamos traballando, éramos educadores de nenos nunhas casas de acollida, e a verdade é que nese momento estábamos facendo así como cursos de medicina natural, terapias alternativas, sempre estábamos metidos nun tema así máis corpo-mente e tal, e queríamos facer algo distinto. E aplicábamoslo con os rapaces tamén, bueno, foi así. E despois enterámonos de que, bueno, gustábamos moito a Ribeira Sacra, enterámonos de que se estaba facendo moito movimento de xente xoven que estaba vindo a facer así, pois, talleres de cestería e tal, e gustábamos o ambiente. Atopamos esta casa e dixemos, venga, dimos o salto. Ben, eu falaba de que o Caserío da Castiñeira é unha combinación ideal entre turismo rural e turismo saudable. Exactamente. Que é o que ofrecedes realmente? Bueno, nós temos, a ver, temos dous tipos de turismo, ainda que todo conflúe na saúde, non? Porque nós facemos a cociña sempre cociña terapéutica, vegana, e despois, bueno, pois o silencio, a calma, as rutas que se fan e todo sempre conflúen hacia a saúde, pero temos un turismo pois que é máis de que busca pois a zona esta de bodegas de Ribeira Sacra, da montaña e tal, e logo o turismo que busca as nosas terapias, a nosa comida, os nosos talleres de cociña ou as saídas que fan con Manolo, que xa veñen a buscar saúde, saúde en mayúscula. La casa está conformada por distintas estancias alrededor de un patio, pues que eran el antiguo pajar, la antigua leñera, la bodega, los establos de los animales y la vivienda. Y esas distintas estancias son la mayoría apartamentos. Son 3 apartamentos de 2 dormitorios, un apartamento que tiene un dormitorio nada más y una habitación doble. Y luego las zonas comunes, la cocina, el comedor y la sala de actividades, ¿no? Hacemos ahí el yoga, masajes e outras cosas. Carmen, ti te ocupas un pouquiño do que é o tema que falaba eu, da gastronomía vegana, non? Ten moita demanda? Pois mira, cada vez máis. Cando empezamos éramos un pouco como Quijotes, non? A parte fomos a dar, sin sabelo, nunha zona moi cárnica, porque Monte de Ramo é moi cárnico. Pero bueno, é a terra das vacas. Sí, exactamente. Foi, non sei, debe ser cousa do karma, que quedamos aquí a facer unha especie de oasis para os animais. Entón, ao principio era así como un pouco, incluso a familia nos decía, pero bueno, pero como non vades a dedicaros a eso sin facer cocido galego? Bueno, pois o cocido galego veganizámolo. E pouco a pouco fomos gañando así os estómagos da xente. Bueno, pois Daria, falas galego, pero galega non eres, non? Non, non. Eu son de Eslovaquia, pero levo en Galicia case 11 anos. E nada, aprendi no galego tamén. Contame, ti es mestra de yoga, verdad? Sí, así es, de yoga e da danza. E ves aquí o Caserío da Castiñeira a dar clases? Sí, para os huéspedes hai xente que quere facer yoga ou quere facer alguna actividade de danza, entón veño puntualmente pois para a xente que está aquí aloxada. E como combina todo este mundo do yoga, da relaxación, cas terapias que ten Carmen, por exemplo? Pois moi ben, claro, son complementarias. Todo eso para o corpo, mente, alma, todo moi bo. Coido que ti es un especialista na zona en rutas de sendeirismo, ¿verdad? Bueno, yo desde que llegué aquí, mi afición preferida era terminar en medio de las sextas en caminos perdidos y el ir descubriendo pues caminos nuevos. Nosotros entendemos que como alojamiento turístico que también somos, somos los intermediarios entre el paisaje y el visitante. Entonces hay que darle todo bien mascado y bien comido para que descubran los tesoros secretos, ¿no? Es un valor añadido que les podemos dar, ¿no? Claro, bueno, estamos nunha zona privilexiada, por aquí imagino que haberá moita ruta para disfrutar.
Exacto, bueno, cada vez se están preparando más rutas, cada vez los ayuntamientos están teniendo más conciencia de que es un recurso que no solamente es algo que queda bonito, sino que también atrae a gente, ¿no? Y cada vez estamos organizando también más actividades para que gente venga a descubrir esas rutas, ¿no? Aquí hay rutas, pues desde rutas de 2 kilómetros hasta rutas, ahora optamos de hacer organizar la gran travesía que recorre toda la Ribeira Sacra, desde Belesar, Enchantada, hasta Castro Caldelas, que son 100 y pico kilómetros para hacer en 6 etapas. 6 etapas, decía, porque todo en un día non pode ser, non? Bueno, mira, Forrest Gump se puso. Bueno, Carmen, xa viñamos de facer esa ruta con Manuel, deixounos un pouco exhaustos. E coido que agora ti nos podes preparar algo para coller enerxía, non? Sí, desde logo. Porque estas son unhas trufas enerxéticas que, bueno, están creadas un pouco para ese tipo de cousas, non? A xente que fai bastantes kilómetros, chega un pouco así como afogadiña, un pouco que lle falta enerxía. Entón, empezamos a facer algo que tuviera moitísimos superalimentos e que fora algo moi alimenticio, moi enerxético e a vez que fora rico. Vamos meter un pouco de froita seca. Dátil, arándano... Sí, dátil, arándano. Botamos os frutos secos para facer esa pequena masa. É o que aporta a grasa. Ahora metemos o coco rallado. O coco, aparte, é un lipolítico natural. Está moi ben para a xente que teña candidiasis, por exemplo, porque aparte é antifúngico. Entón, bueno, é interesantísimo, aparte do sabor que ten. E xa por último metemos os superalimentos. Correcto. Vale, temos a maca utilizámola moito, que é un tubérculo, utilizamos moito porque, aparte de enerxético, é remineralizante, non? Pone un protector hormonal, entón, bueno, pois a xente que fai bastante deporte, ou no caso das mulleres embarazadas, tal, é un aporte de enzimas e de oligoelementos e minerais interesantísimo. Despois o reishi xa é tema dos deportistas, non? É antioxidante, despois o que fai é que, bueno, pois as agulletas e tal, oxigena a sangue e aparte flexibiliza os músculos, non? Despois un pouco de cacao, o cacao tamén é un tónico cardíaco, e a manteiga pero de coco, Manteiga de coco. Sí, non é todo 100% ecológico e vegetal. Ben, e agora vamos a buscar un pouco de calor. Por último, vamos a meter o jengibre porque estamos en inverno, entonces crea un pouco de calor interno. E logo nada, vamos a porlle unhas follas de flores de caléndula. Isto que non deixa de ser un postreciño dunhas trufas, unha forma de manterse xa, non? Sí. A base do alimento. E a base de cousas moi ricas. Mira, agora xa fixemos a receita para todo o mundo que está nas súas casas. Poden ter todo isto cando queiran vir aquí ao vosso caserío? Sí, por suposto. Nós somos especialistas en cociña terapéutica. Sempre é 100% vegana e ecolóxica. Pero despois a xente, cando nos chama, como saben que eu son terapeuta, sempre, pois, no caso de, pois, teño unha fibromialgia, teño, pois, unha candidiasis, pois, teño un problema oncológico ou tal. Nos facemos, personalizamos as ceas, as comidas e todas as comidas, o sea, todo o que encarguen. Moi ben, pois moitas gracias por acogernos no vosso caserío. E nada, que sigades curando xente. E pois que vexades, as tiñas.